Rufina hermosa, ti que fas aí? Estou guardando o gando, ben o ves aí. O gado, Rufina, non che dé cuidado, si ti o perderas eu irei buscalo. Por onde empezamos? Por cando eras nena? Iba a Carvacas, ir á escola se iba á mañá, se iba á tarde, non iba á mañá, se iba á mañá, non iba á tarde. Fun sindo mociña, e tiña así uns rapaces, e escribíámonos, e eu volvín a unha maestra, desde que botaba os outros, todos os días unha hora. Eso foi como valego, se as 4, ainda sei agora a tabla se me poño. Porque había que botar as vacas. E eu, o malo, tiñamos outro irmão que era 2 anos máis velho que a min. Un iba á tarde e outro iba á mañá. Unha cousa é que che gusta unha persona, el que te trate ben, entonces se te tratan ben é cando colles cariño. Se te tratan mal, pero se trata, daquela non había regalos, regaloume uns pendientes polo meu cumpleanos, moi feitos, con as boliñas por aquí abaixo. E un bon día, a mí se mo dixera, non levaba tanto desgusto, pero ele sabía que eu non marchaba da casa, porque tiña os pais maiores, e que non sabía marchar. E ele un bon día marchou para Buenos Aires, e nunca de min se acordou. Tiña-me acordado eu máis dele, seguramente. E marchou, é que lle vou facer? Hai que buscar outro. E buscarse? Home, daquelas había homens e mulleres. Pero a min algo me dixeche dun vestido amarillo. Ai, pero era lá, era porque daba voltas, chamábanlle de campana doble, e era a roupa traíase por aquí. Como a trae agora? Eu son moderna, pero na miña edad non me gusta traer un vestido de flores. E vamos á escuela. Unha iba á tarde, se ele iba á mañá, ou por exemplo que nos tornábamos unha semana un de tarde e a semana outro de... Bueno, e despois, eu como sabía pouco, aquela maestra doume clases todos os días desde que marchaban os outros, unha hora. Entonces aprendín a sumar, a restar, a multiplicar e a dividir. Reglas non sei ninguna, Regla de 3 nin interés, eu non sei. Era interés por saber, por aprender. Que o xirmão que teño, que foi para Venezuela, está en Vigo, ten 93 anos, é máis velho que a min. Entonces, eu era unha currieira, gustaba ir para fora e roar cos outros. E ela agarraba os libros e metíase na habitación e puñase a estudiar. Sabes? Despois foi para Venezuela, tuve unha libraría e defendeuse. Ele foi cunha mão diante doutra. E Venezuela deu moitos cartos, polo menos donde son eu. Moitos. E así. Tiña unha amiga e dixolle ao meu irmão en Venezuela: mira, eu douche a mitad do pasaje e traedos ainda para cá. É quen cuida os pais. Tiña soñado de que me marchaba e chegaba á casa e nin tiña os pais, nin tiña nada. Ai, que desilusión me levaba. Eu non sería de marchar. Mira, todas as mulleres que estivemos aquí traballamos como desgraciadas, axudándolle ao marido. Andaban cortando nos pinos e o meu home iba a cortar os pinos, bueno, ganando. E eu xunguía as vacas, o arado de ferro araba moi ben. Pero despois ao chegar á volta, que hai que lle dar a volta, as vacas eran mansas, que levaban elas, que eu non podía co arado. Cambiou de todo, porque os homes con a fouce e iban rozar os toxos, cavaban, agora o contrator traballa no monte, botarlle o que queres, pero daquelas os homes cavaban. E despois as mulleres facíamos unhas borreas, cos homes que eran esclavos. A hierba non había tanta como agora, senón con as gadañas. Os homes carregaban a erva, as mulleres parexiámola. Os homes carregaban a erva por riba, as mulleres dábámola. Ou se cadra, eu non me entendía, pero hai mulleres que carregaban a erva ou toxos ou o que fora. Chegabas a facer a cena ou merenda ou o que fora. Ele iba a dar ás vacas, tampouco non se sentaba atrás da cociña. Ou se había porcos ou se había becerros. Axudábamos no que se podía, axudábamos un ao outro. Mira, deseaba ter
pero era en general, non era eu. Levábamos os vestidos, ti tiñas un vestido e eu outro, eran distintos. Eu xe daba a ti o meu, cambiábamos para non ir sempre que a mesma roupa. Non, os cambiamos. E polo camiño, se era de inverno, levábamos os zocos. E se era de verão, unhas zapatillas para non derramar os zapatos. E eu tiña uns zapatos solos, e iban ca falda rubia e ca falda azul, xa non tiña máis que unha. Eu tiña un mandilón solo, viste estes casos, porque o jueves viña o mozo e lavaba a mañá para que o mandilón estuera limpio. E el que se viese se o lavara se non, se tiña 3 ou 4. Agora teños, mira ti, levántome a mañá, faga a cama, vou ao cuarto do baño, lávome, deixo a habitación recollida. Eso foi 25 días a Santiago, e todos os días deixaba a cama feita. Nunca tiveron que esperar por mí, nunca, en 25 días. E tiña 3 amigos. Oi, eran amigos naturales, Gustaba chiros, vai, as festas. E non me gusta agora. A Ana Quira estaba enamorada dela. E Manolo Escobar. Solo te pido que me hagas la vida agradable si decides vivirla conmigo. Estábamos, bueno, como estamos agora. Vou pedir a orquesta que toque Solo te pido. Cheguei, ainda non me dei a volta, as caras xa tocaban. Empezaron a tocar, eu non tiña con que bailar. E dixen, mire, por favor, fui pedir esa pieza e non teño con que bailar. Si, muller, bailamos. Bueno, poñámonos a bailar e dixome, eu bailei, pero non me di quen é. E bailolle ben? Si, bueno, pois logo deixe así a cousa. Cando marchei, delle as gracias. Mira, agora cambiou. Agora as mulleres andan atrás dos hombres e antes andaban os hombres atrás das mulleres. Está todo distinto. É que non podes dar un consello, porque isto está todo distinto. Algúnas veces escapaba e deixaba as tareas da casa, eso sí, sempre me gustou. Incluso algunha vez me viñan buscar á escuela, pero xa estar dentro, o profesor xa dixe, bueno, hoxe deixalo. E, bueno, ben, daquelas eran tempos que había que traballar normalmente co ganado, cas vacas, vamos. Hasta que edad estuveche na escuela? Hasta os 15. E despois? Despois fundei a aprender de albañil. E logo, aos 18, marchei para a Suiza. Emigrante. Na construcción, 6 anos. E logo caseime. Despois tivemos a familia, claro. Despois cambiei-me para unha fábrica para ter os fillos connosco. E, bueno, estábamos a turno, e tiña, un salía, outro entraba. Eu traballaba 3 turnos, a muller a 2, e así nos íbamos cambiando. Logo, estando na fábrica, pois, tocoume facer un curso en alemán, pero de italiano para alemán, porque en español non había. Sí. E tiña que levar a rapaza comigo, porque non tiña que na deixar. E, bueno, o curso foi prácticamente, era pola fábrica, porque, claro, cando traballabas de noite, pois, tiñas que deixar un reporte feito dunha máquina que se variaba, eso, entón tiñas que escribir un alemán, que era a parte alemana en Suiza. O italiano dominaba bastante ben, o alemán tamén lle pegaba ben. Ese curso valeume moito, claro. Pois eu volvín no 79, xa para facer a casa. E, claro, despois ali, porque no 75 houve unha crise moi grande en Suiza, que onde estaba eu traballando, pois incluso o jefe de personal, que había 800 obreros, o jefe de personal chegou a pixar a traballar as máquinas, que non estaba a cousa para... Foran os tempos de cando quixeran botar os estranxeiros fora,
no tempo había un presidente Schwarzenbach que era contrario á migración. Despois, pero de todas formas houberon unha crise grandísima. E claro, xa nos quitaran os turnos, xa non podíamos ter os rapaces, ou mandarle, dixo, bueno, por mira, así aproveitamos, eu vou para lá, facemos a casa, e a muller quedou ali en 2 anos, 3 anos. Eu iba e viña, pero... Na casa. Sí. Facías o mismo antes do que faz agora? Facía Ou agora mal. se hai que facer unha cama fais? Sí, por suposto que sí. Xa tiña que facer, que cando fun a Suíza tamén a tiña que facer. A comida tiña que facela. Ademais de ir á escola, moitas veces iba cun rebaño de ovellas que tiñamos. E perdía a escola por ir co rebaño das ovellas. E a escola fun hasta que tuve 15 anos. Salín da escola, fun á forestal plantar pinos. Sí, sí. Mira que vida máis bonita pasamos. Despois xa foi cando marchei para Suíza. Cando tiña 18 anos. Xa empezaron a decir que se abrirá a migración. Empezaron ali dúas veciñas miñas. Vámonos para Suíza, que agora podemos ir. E fomos a Ourense e apuntarnos e decidinha, marchamos para Suíza. Cando chegamos a Suíza, xa nos estaban esperando ali na estación, como se fóramos ovelliñas. Non entendíamos nada, estaba un señor que falaba só o alemán, colleu-nos as maletas e levou-nos para unha residencia, para unha casa grande que había só de mulleres, éramos 30 e pico ali despois. E dali íbamos, da fábrica á residencia, da residencia á fábrica, non entendíamos os cartos, non entendíamos nada. Era dura a vida, xa era como o supermercado. O Migros puñamos o diñeiro así na mão, e a da caixa collíanos os cartos que tiñamos que dar, porque nós os primeiros tempos non se entendía nada, despois fomos entendendo pouco a pouco. Pois tamén xa había moitos italianos, bueno, moitos españoles, pero os primeiros tempos que chegamos foron duros. E así estivemos un pouquinho de tempo, hasta que nos conocemos o Manolo e eu, e despois xa fomos cambiando un pouco. Formaches con familia? Sí, tivémolos alá, despois viñeron para aquí, e así fomos trampeando un pouquinho nun sitio e un pouquinho noutro. Pero, gracias a Dios, ben. Diferencia, claro que había, que en Suíza facían aquelas horas e non traballaban máis. En Rodeiro, xa sabes, que aquí traballase da mañá á noite. Casi non hai descanso ningún. Era a vida totalmente distinta, dun lado a outro. Hoxe, moito mellor que daquelas. Daquelas era unha vida, unha muller era como unha grade, tiña que facer de todo. Hoxe non lle falta de nada, teñen de todo. Teñen, visten, comen, van a todos os sitios, cambiou todo 100%. Daquelas, cando nos criamos nós, que hai 72 anos cambiou moito todo. Todo. Pero, bueno, cambiou para mellor. Eu digo aqueles tempos que non volvan, Tiempo de antes que non volvan. Ao que agora hai demasiado moitas cousas. Ao que tuvera que haber un pouquiño que eu sei, como decir, non tanta libertad en todo. Ao mellor vivíase mellor. Daquelas había moito, vivían moito a un e íbamos un pouquinho atrasados, pero hoxe tamén imos adelantados demasiado. Eu paradome que hoxe o que hai en todas as cousas imos moi adelantados. O banco, nos ahora os maiores xa non temos que correr para onde imos ir. Os nenos van moi adelantados. É que non lle falta de nada, pero bueno, eu alegro-me disso, Despois de todo, alegro-me de que non lle falta de nada.
era cantante nos meus anos máis novos. O que fago agora, cuidando animales, collendo patacas, collendo erva, todo. Traballo do campo. E da casa? Na casa os pratos nunca freguei. Así, cando comía solo únicamente. Era un plato solo tamén. Bueno, de todas formas hai 20 anos que parei, o sea que en 20 anos máis ou menos cambiou a maquinaria, isto está moito máis mecanizado naturalmente. A xente está un pouco máis moderna. A pesar de que a xente nova no campo non quere parar, é normal, porque é moi esclavo, ti ves. Traballaban moito máis antes, filliña, Dios mío, agora a muller é moi moderna, tamén se repón un pouquiño o home, porque daquelas estaba moi, como che iba a dicir, moi sujeta á casa e ao home. Churras. A miña infancia maravillosa. Xa che contei a máis nova de 9. Mimada, a miña irmá máis bella, que foi miña madriña. A segunda, que tamén era modista. Eu era costureira, pero ela modista, que tiña un taller e tiña alumnas. E disciplinoume como se fora unha profesora. A parte da profesora, peinábame, que eu tuve sempre o pelo largo. Dicíame como tiña que coller o pañuelo para sonarme, como tiña que sentarme, que era moito para daquelas, querida. Un pai moi traballador, que tiña que rozar nos toxos e acabar no monte para manternos todo o ano de pan, querida. E despois era onde se collía o grau, que se chamaba das bolsas. Había que sementalo, segalo, traelo á eira, facer as medas. E metíase nunhas xuchas de madeira ou nunha tulla, porque era moito grau. Despois había que leválo ao muiño con os pelicos das ovellas. Se vían a vista, na vista. E se non as mulleres e os homens comían na cabeza. E volvelo traer. E pineiralo, quentalo ao forno, amasalo. Pero eu non facía nada. Fun á escuela, viña da escuela xogando con as miñas compañeiras, ao pelouro, ao pañuelo, a rueda, Fun a Lalín, porque anduven polas portas, e despois iba a aprender o corte e confección. E deron unha vivienda ali mesmo na casa das modistas. E de feito dormía nunha habitación con a delas, cada unha na súa camiña gemela. E fomos deitarnos o primeiro día, puñamos o camisoncito e vai ela, plá, quítame os dentes da boca. E dixen, ai, pero ti que fixeches? E ela, ja. Eu nunca vira un dentista, nin un dente quitado. Pero ti que fixeches, María Luisa, que... E ela, ja, eu non fixen nada. Meteu-nos nun vasiño de auga. E deitámonos e dixen eu, pero explícame algo. Explicoume do dentista que os tuvo que quitar, que os puxo postizos. Ahora dou-me cuenta porque eu tamén os teño. De feito, había unha profesora
ali cerquiña, xa, que tiña 6 ou 7 fillos, 4 ou 5 nenas, e veu da miña nai, de Loures. Manda-me a nena para que me borde os vestidos das miñas fillas, almidonaba, bordava, cosia. Pero eu non quería ir, ai, non, eu non vou. Eu estaba moito a gusto na miña casa. Planchaba as camisas a meus irmãos, porque despois a miña irmã modista se marchara para a Argentina. E quedei eu planchando, isso. Pero a profesora tanto lle porfiou a miña nai de Loures, fai porque me veña a nena. E fun. Non me quería casar, xa te preguntei. Nin quería, porque era moi esclavo pelos matrimonios. A miña neiciña e os veciños. E dixo, eu non me caso porque eu non quero. Esa vida non me... Pero apareceu-me un marido encantador, que en pouco tempo me casé. Aprendín a cocer, a ir ao muiño, a ir ao monte, a cebar os porcos, que había que cebalos, que era o que se comían todo o ano. Non se iba a plata, como agora, non. Puñíme das rodillas para botar os feis das berzas. E dixen, ai, Obtelio, que me arrebento. E dixo, pois vouche comprar un burro con os ferros para que traia as berzas no burro. Compramos un burro e poñía os ferros así como dúas alforxas. E ali metía as berzas. Era un sábado que eu quería lavar os rapaces, se eran grandiños, eu tamén, e voume co burro e cos ferros. E había que pasar así un regato, e paso-lle aos burros, teñen moito, me dai auga, e plas as boulas, metírame con todo. Molleime toda, volvinlle colocar os ferros, levantei-no arriba e venga para a casiña. Moitísima querida, pero pa moi ben. E nos homens igual, porque os meus fillos casaron-se e migraron. Tamén eu colli nas maletas. Isso sí que foi unha etapa que tuve que deixar. Isso deixei moito. Hai de todo, porque houve toda a vida. Toda a vida houve moito. Pero é que teñen outra educación, tanto as mulleres como os homens, outra forma de vivir, non andan así como anduven eu. Ou todas. Evolucionou para moi ben, cariño. A miña vida foi indo. Miña tía, cando éramos pequenos, pois ela tamén tuvo familia, eu, pois, andaba máis ou menos. Facía por ali na cociña, como mandaba. Fuche a escola, penso? Si, fun. Non iba, pero tuve unha maestra que falaba con o meu pai, e dicíalle que o denunciabas. Non me mandaban, iba cas vacas e cas cabras, pero aquela maestra quería moito. Como vía que non tiñamos máis, ou que sei. Porque ti non tiñas nai, claro. Non a conocín. E a maestra tamén era de Conso. Ás veces tropezaba co meu pai. E poñía, bueno, daba unha recomendación boa, que non faltara un día da escuela, te denuncio. E foi a Caxide, onde a miña tía tamén, e viñen diaria á escuela, máis ou menos, sei como a todos, algo máis ou algo menos, como a todos, pero defende-se, se non sabe ler, pois non, iso é, pero eu, pois por eso ainda me vou defendendo, fui-me defendendo, pois tiría 18 anos ou por aí,
máis ou menos. Fun para chantado 1 ano. Facía as cousas á mañá, a limpieza, as camas, eso como mandaban, e á tarde iba a coser. Era a miña idea de coser. E varría a máquina, era a miña idea. Eu era feliz co eso, cosendo. Pero, claro, despois viñenme dali e fun pondo a unha prima que é do centro, o Manolo do centro, era unha tía cosendo. E xa sabía coser ben, xa, pois eu sabía facer moi ben os ojales, subrilar, antes non había as máquinas que había que facelo á mão, sabía moi ben. Bueno, eu xa sabía ben. E por fora, que xa o contei, fora a Bardelás, onde unha que andaba polas portas, e levábame. E dixo, ti faiche falta unha máquina, dille a teu pai que fale comigo. A ti o que che fai falta é unha máquina. Bueno, meu pai nunca foi falar con nunca na vida. Este programa chamase O Espertador, é un programa de envellecemento activo, é un programa da prevención primaria da dependencia. O que tratamos con el pois é previr a dependencia, a enfermidade, ou no caso de que xa aparezca esa enfermidade, pois freala ou ralentizar os seus efectos, co fin de mellorar a calidade de vida das persoas maiores, principalmente mulleres, porque este programa, aínda que nun principio vai dirixido a toda a poboación, é certo que polo estilo de vida que antigamente levaban os homes e as mulleres, a diferenza que se observaba entre uns e outros, a día de hoxe, aínda que sempre pensamos que imos avanzando moito, realmente non avanzamos tanto porque nestes obradoiros podemos observar que a asistencia é principalmente mulleres. Neste proxecto asisten un total de 50 persoas, das cales únicamente 4 son homes. Se non existise este proxecto, que estarían facendo estas mulleres? Pois estarían no cuidado principalmente dos netos. Ese día, eles teñen en cada sitio, teñen un día marcado, o que din eles é, eu teño o xoves, xa é guardado pa min. O sea, abandonan todo, dá igual a comida do marido, o cuidado dos netos, abandonan todo para ese día. Ese é o seu día, o seu momento. Traballar con persoas maiores eu creo que o que máis te transmiten é eso. O sea, que solo te podes sentir agradecida. Eles dancho todo. O sea, eles ábrense. Unha mínima cousa que ti lle fagas, unha tontería, o que ti dis, isto é unha tontería, para eles é inmenso. Entonces, síntense inmensamente agradecidos o que ti fas por eles. Eu non podo sentirme de outra maneira, lóxicamente orgullosa deles, principalmente. Hasta os 16 anos fun á escuela, e máis cuidaba algo dos meus irmãos pequenos que había 2. Si, eu así para fora non iba. Había unha irmá máis bella e iba máis para fora. Eu sempre quería así na casa. Estuve na casa máis ou menos un ano, e despois casoume, fui a París, pero en París houve que volver porque houve unha greve moi grande. Si, no 68. Despois estaríamos aquí un tempiño, uns meses, e fomos para Suíza. E bien. Que facías? En hostelería. Hostelería así de lavar platos, pero moitas cousas fixo. Eu estuve contenta, trátante ben alá. Estranxeiros, pero... Ibas a traballar? Si, tiñan que facer aquí así, contrato. A xente que se pudera entrar contrato. Alá ibas todo con contratos. Depois ibas a unha fábrica ou ibas a uns bros que lle chamaban, e así que che facían. En Suíza non, en Suíza, por medio de amigos, alá estaba tal, alá estaba cual, ibas ali a unha oficina, non sei como era, creo que sí, a unha oficina, e facíanche así un contrato. Eu iba, máis ben sei que por 6 meses, pero cheguei alá e xa eu tiña o contrato de 1 ano. Cambio noto, iso que mellor, eu alá estaba contenta. Estábamos todos contentos. Pero
había que volver para aquí, que os padres eran maiores, outros volveron e fixeron de outras maneiras, pero nós non o fixemos. Despois volviche para Rodeiro e notache moita diferencia entre a vida das mulleres en Suiza e en Rodeiro? Bueno, diferencia había, que aquí é campo, pero mentalizáchete neso. Xa non che foron as ideas así para que aquí, como había os padres dele, había que sei eu, non se decidiu outra cousa. E os homes de antes como eran? Bueno, eran así algo machistas que non querían facer as cousas da casa, pero na aldea. Alá en Suiza pasaba xa aspirador e tal, un facía unha cousa, pero... Crees que cambiou moito a vida das mulleres de antes que a vida que levan agora as mulleres? Agora a mellor vida levan. Chegan á casa e comparten as cousas. E nós chegábamos á casa, había que fazer as cousas un só. Nacín en Asperelo. Estuven hasta os 20 anos. Os 20 anos, pois caseime, porque veu un home que me enamorou. E despois fomos ao mundo, porque aquí non había neses tempos nada. Pois no mundo encontreino bastante ben, unha xente moi agradable, en verdad, porque non é como agora, que agora xa hai moito máis... Éramos españoles e nos colleron ben en Francia. Encontrei máis diferencia cando volvín aquí. Pa aquí, cando volvín aquí, faiseme máis duro, porque estou nunha aldea e falta ambiente, falta diálogo con todo o mundo. Encontraste triste nunha aldea, bueno, paseas un pouquiño, tratas de sachar e por ali pasar o tempo, pero non é igual. Unha ciudad pásalo mellor, traballas, pero falas, fas amigos, e aquí chegas aquí, non conoces os da tua edad, pero os que son novos xa non sabes quen son. Preguntas, pero po outro día volvelo ver e xa non nos conoces, non sei por que, é a miña edad, o mellor, que xa é eso. E así pasamos a vida. Ahora aquí, pois, que facemos? Un pouco de huerta, pouco máis. A infancia foi bastante boa, como se di, moito cariño neses tempos. Nós tiñamos respeto aos pais, que hoxe ao mellor xa non é igual. E que queres que te diga? Sentinos moito porque falleceron sin eu estar aquí e tes que aguantar o que ven. Iba a Carvacas pola mañá, levábame un anaco de pan porque facía, ao mellor toda a mañá tiñas fame, viñas, axudabas a facer de comer, o caldo que se facía naqueles tempos, comíamos moi ben porque era comida da casa. Se cadra hoxe xa non nos gusta porque xa estamos acostumbrados a outras cousas, pero despois había que sachar. Era máis duro que hoxe. Hoxe, a verdad, traballan, pero non é manualmente, é máis con tractores, é diferente, e non se traballa como antes, que antes había que segar a erva cunha jadaña. E nós, que éramos as máis pequenas, esparexela ca mau, sacudir, despois cargar nos carriños, que vos isto non acordades ni non conocedes ao millor, pero nós si dar a erva aos carros. Bueno, foi unha época de moito traballo, con cariño, que traballábamos con cariño, pero é diferente a hoxe. Hoxe patacas con máquina. Naqueles tempos era aralas e sacha
apañar, tanto se apañan agora como antes, pero é diferente. Antes botábanse moitas porque había os porcos para cebare que se vendían para ti 5 pesos porque non chegaban, entonces cas patacas criaban máis cerdos, vendíalos para ti poderes tirar algo de cartos, teus pais, vamos, para tirar algo de cartos no bolsillo. A muller traballaba dentro e máis fora, chegabas a casa, pero o home tamén ao mellor poñese dando de comer á facenda, ás túas vacas, nin aos fillos, penso que nadie que eu conoza que cambiara un pañal a un neno. Coxe é diferente. Un home fai igual que a muller, fai comida, cambia o pañal aos nenos, levaos ao colegio. Bueno, eu eso non o acordo, o meu home non o fixo. Tampouco nunca lle propuxen de cambiar o pañal, pero bueno, non tuvo ocasión de estar con eles, era eu quen estaba máis ben na casa que ele. Estaba con a miña abuela, axudaba a fazer o caldo, a masa bola, que viña todos os días, unha bola que se facía no forno e... Non, na lareira, que antes non había forno. Ao forno para comer o pan, que se facía o pan de 8 en 8 días, máis ou menos. E o grao había que levar ao moinho, pero levábase ao lombo. E despois traíase, pineirábase e facíase o pan para comer toda a semana. Si que fun á escuela. E tiña as compañeiras para ir con elas, que éramos veciñas. Sempre me estou acordando desa cousa de que sempre nos levamos os veciños moi ben, todos. Tanto os vellos como os novos, xuntábamos hasta debaixo dun carballo que había ali no medio do lugar e pasábamos o tempo. E aí vai. Que non facía era a mãe e o pai, claro, iba a rozar os toxos coa fouce. E despois piñas nunhas gabelas e as gabelas despois vámolas dar con unha galleta para o carro. E o carro iba cas vacas, claro. Había que chamar. Cando era para botar as patacas, tamén se botaba co arado e con 2 vacas por diante. Que se traían 2 rapaces, tiñamos que chamar por elas para que seguiran direito ao rego. E, por exemplo, nos recuerdos que tú tes de nena, teu pai facía algo na casa, dentro da casa? Non, facía a miña abuela e a mamá ainda facía da casa, ou axudaba na casa, a máis iba co papá fora, traballar. Cando fomos á escola tamén xa repartíamos o día na escola. E non máis, si, ás festas tamén íbamos comer un dos primos ou un dos tíos. A min tocábame era a Marbella, que a miña irmá, tocábame ir co papá un lado e outro. Comer un dos primos, ou a unha festa tamén que iba e levábame, eu divertíame cos outros rapaces, vacas rapazas, que foran veciñas tamén de cerca. E bailábamos, perdemo tamén, xa non sei. Sí, unhas rapazas que as outras, seguro que sí. Caseime, fui para Suíza, botei alá moito tempo, e aí, non gustou nada volver para aquí, pero claro, os rapazes había que ir axudar a cuidar, que iso tiñan meus pais. E a vida en Suíza era para as mulleres, era moi diferente da vida aquí? Pois sí. Sí, bueno, porque aquí tiñas que ir traballar fora, ou eso. Era ali, traballaba no hotel, a comida daba o hotel, a dormida tamén, e todo diferente. Por certo que sí, que aquela vida era moi especial. Agora, claro, é diferente. A linterna, máis o candil, xa era diferente. A cociña de ferro tampouco xa non había, que había que facer unha lareira, cunha caldujeira, colgar ali o pote e veña. Os porcos tamén xa había un pote grande, tamén para lles cocer a comida. Agora non, agora xa comen todo crudo.
Cocías para toda a semana, para os porcos, verdad? No, cada día. Ai, cocías Sí, cada sí. día. Leña había que cortar, O papá en paz era que non mataba, xa había o cuchillo xeito para eso. Facíanse fillogas ca sangre, que agora xa non as queren. Os chorizos, as longanizas, as morcillas tamén, da cebola. Pois que íbamos ao colegio, daquela non había, os xoguetes que habían eran todos feitos na casa, de telas e de o pelo puñeño do maíz, bueno, e hasta que salín da escuela, pero aos 7 anos xa íbamos co noso abuelo a traballar, xa nos levaba el para estrar as cuadras, e el subíanos ao carro, que eran con vacas, e o que facía el, que xuntaba esas ramas todas, el poñíanos no carro e nós íbamos pisando. E despois íbamos con el tamén cas ovellas, tiñamos ovellas, vacas, íbamos daquelas que facían moito no monte, cas ócer, cortaban o monte todo, despois eso queimábano todo, o xuntaban, queimábano, despois eso había que estender todo esa ceniza e ali sembrabas o trigo e o centeno. E era o medio de vida que había, todo a mao, a brazo, que non había tractores, non había nada, todo. Había que traer todo á espalda. Cocíamos o pan na casa, había muiños para facer a fariña, despois facíamoslo na casa, cada 8 días cocíase 7 ou 8 pás, e chegábanos para medio mes, e así. E despois cebaban 2 porquinhos, éramos 7 na casa, cebábanse 2 porcos, matábanse e era o que comíamos, porco, o leite das vacas, do leite despois ainda lle sacaban a nata e facían mantequilla, e despois ainda comíamos ese leite. Outra cousa non había, porque os huevos iban para a feira para traer o aceite ou alguna cousa que fixera falta, que traíase pouco, que daquelas gastavas a grasa dos cerdos para fazer a comida. E os xamós tamén iban á feira e traían tamén alguna cousa, poucas, que non é como agora. Os homens nada. A muller iba todo o día con eles e depois chegaba á casa e facía a comida. E máis cuidaba aos fillos. E máis tiña que facer a limpieza. Os homens non máis fora na casa, non como agora, nada, que agora fantes, pero antes nada. Daquelas tiñas fillos, pero ibas traballar ao campo, hasta que tiñas xa 7 ou 8, cerca dos 9 meses, e viñas cargada de comida para os animales. E despois a luz dábase, un parto era na casa. E depois xa empezaba a haber alguna comadrona e viña-te atender, pero antes non, antes xa deso non, era todo na casa, e moitos tiñan nas cuadras, descansar, bueno, descansar 2 meses, pero sin baixas, sin nada, baixas non había daquelas, non había nada. Daquelas dicían que tiñamos que estar 2 meses dentro da casa, porque que non se podía salir fora, porque non se podía coser, porque senón que afectaba a vista, e tiñanos 2 meses dentro da casa, sin salir fora. E dábanos a base de caldos de galiñas, e chocolate así espeso, e cuidábanos, e unhas torrijas de un huevo e pan, e viño dulce tamén, botaban ali o huevo, un huevo batido, e para baixo. Os homens nada, nin lle daban un biberón, nin lle daban nada, era todo as mulleres. Agora é todo fácil, a comparación de antes. Antes non había, auga nas casas non había. Había que ir chegar a 600 metros ou máis a buscala,
É para traerla para os animais, é mais para traer para o consumo, para beber. Ou melhor, às vezes chegava uma à porta da casa, que havia uns, antes chamavam medievaldes, que agora não sei como se chamam, não sei, bueno, vinhamos com eles na cabeça, chegávamos ali e as portas eram um pouco baixas, pegábamos arriba, volta outra vez à frente. Agora, desses trabalhos não se faz nenhum, que foi o que fizemos nós antes, nada. E depois já houvera, bueno, isso da guerra, havia miséria, havia de todo. E os que eram trabalhadores, sim, não se passava fame, porque traíam sequer pão. Pero muita gente estava pedindo. Eu via por miña nai, por exemplo, por miñas aboas, claro, é un cambio radical. As mulleres rurais, as tarefas que realizaban dentro e fora, realizaban as de dentro e as de fora. Solo miña nai, ela iba, araba, sachaba, botaba fruto, recollía, segaba na erva, etcétera, etcétera, etcétera. Viña para a casa, o sea, botaba as vacas, daquelas botaba as vacas, muxías, dáballes de comer na casa, todo eso, mais, aparte deso, tocaba lavar a roupa, facer a comida, a limpieza da casa, o cuidado dos fillos. Eu estuve fora algúns anos, moi poucos, pero despois viñenme porque, a ver, como era sola, estaban meus pais solos, meus pais xa tiñan a gandeiría, entonces viñámonos para aquí máis ben por ese motivo, que decidín quedarme con ela. O meu marido traballaba fora, aquí tuve uns fillos e aquí os criei. Tens que evolucionar ou morrer, como di o refrán. Como todo se facía pequeno, todo, ademais, despois tens que ti mesma tens que tomar unha alternativa porque teus pais sabes que van pasando os anos e que se van a xubilar e que non van a estar. Entonces, quedaba ou asociarse ou cerrar e dedicarse a outra cousa. Entonces xurdiu a idea de facer esta sociedade. Nun principio asociámonos 3 socios e agora somos 4. A pena que tuvemos foi non haber feito, pois, xa non digo máis, pero 10 anos antes polo menos, sabes? Empecé a ir ao colexio, o colexio de aquela non había o grupo escolar. Entonces fun ao colexio de nenas, que era nun pueblo do lado, aos 6 anos. Meu pai, no seu día foi sastre, e despois, bueno, eu veño de familia de sastres, meu abuelo, meu bisabuelo e meu pai. O que era o oficio de sastre desapareceu, porque empezou de vir a roupa feita. Entonces marchouse a traballar a Lalín a unha fábrica de confección. Levoume con el para o colegio para Lalín. Estuve no colegio de Lalín, estudiei, bueno, fixen un FP, pero non o terminei. Despois caseime nova e marchei para Suiza. Marchei para Suiza 4 anos. E despois decidimos virnos, bueno, pois ali en Suiza daquelas, pois aquí era un sueldo dun empleado dun mes, era de 26.000 pesetas, estamos falando de pesetas, e nós alá puñíamos ao mes por 100.000 pesetas, ou 100.000 pesetas e pico. Bueno, invertimos o diñeiro aquí e tal, como eu era sola, eu seguín na casa, o meu home foi traballar, e xa digo, criamos os fillos. Nós aquí temoslo programado, nós libramos os fines de semana, sábado e domingo. Traballamos un e libramos 2. Nós temos vacacións, nós temos 15 días de vacacións no Brao. Eu levanto máis 6:30 da mañá, 7 menos 20. Pero desde esta hora, ou un pouco antes desta hora, hasta as 5 da tarde, de 5:30, que teño que volver para empezar outra vez o traballo da tarde, teño libre, salvo días específicos do ano, ou se cadra do mes, que tes moitos partos, que hai ao mellor que operar algunha, que hai que estar aquí, pois ao mellor ves a esa hora e danche a 1 do mediodía aquí. Son días contados.
Senón, ventaxas ou outras ventaxas. Eu pareceme que teño máis ventaxas. Porque non teño un horario, porque eu agora, se teño que marchar por X cousas, por exemplo, hoxe, quedan 3 persoas que a mí me poden sustituir. No rural necesitas coche para todo. O sea, que sea un gasto a maiores, pois posiblemente, pero bueno, tens que mirar os pros e os contra. Esta sociedade fundouse no 2009. Os obxectivos era, sí, traballar sí, porque xa traballabas, pero traballar para seguir medrando, porque senón se te quedabas solo non podías medrar, porque xa era imposible, e despois o nivel de vida que che cambia. O sea, porque que se ti estás solo tens que estar de lunes a lunes. E aquí non. Para min, a muller rural sempre foi sinónimo, quizáis, para definir nunha palabra, o mellor, amor. Porque é amor pola terra, amor pola familia, amor polo traballo no campo, sobre todo. Entonces, eu creo que podería definirse desa maneira. Creo que foron cambiando moito os tempos, as vidas das mulleres rurais. A vida dunha muller rural de fai 20 anos, e non nos imos máis atrás, pero fai 20 anos era moi distinta á vida dunha muller rural de hoxe en día. Non só porque cambian os tempos, senón tamén porque dende as institucións e das empresas e demais foron cambiando as circunstancias, todo o movimento que hai de igualdade. Dende o Concello estamos traballando en todas as etapas das persoas, xa non digo só mulleres, porque isto é unha cousa que creo que hai que involucrar tamén aos homes, aos nenos, dende unhas edades moi temperás. Por iso, desde o Concello traballamos no ámbito da igualdade cos rapaces no colexio, xa sexa mediante xogos, mediante teatro, mediante charlas que sempre son un pouco máis complicadas para que os rapaces presten atención durante moito tempo, pero estamos dende o colexio hasta etapas da vida máis avanzadas, medianas idades, dando cursos de novas masculinidades, de apoio ás mulleres, e xa nunha edade máis avanzada tamén, dende programas como o Espertador. O Espertador comezou fai xa anos, veu para quedarse, porque creemos que é unha ferramenta e aínda máis importante agora, despois destes 2 anos de pandemia, no que os nosos maiores foron uns dos grandes prexudicados, non só por o que é a enfermidade en sí, senón porque foron os que máis aillados estuveron nestes 2 anos, e creemos que o Espertador é iso, é un punto de encontro, é un punto no que mediante xogos que determinan a nosa técnica, mediante estes xogos e mediante estas actividades fomenta a actividade física e mental e retrasa os síntomas da idade nos nosos maiores.